Que o presenten a un sempre causa pudor, porque o que te presenta está en certo modo obligado a decir cousas boas, porque, home, só faltaría que de repente empezase a decir este tipo, o normal. Entón ten que estar así con medio sorriso, facendo que importa. Só vos contarei unha cousa para que se relativice todo, que finalmente do que se trata é de que cada quen vive dun oficio que, no mellor dos casos, e aí sí que creo que me inscribo, escolleu, e eu sí que creo que o meu escollín, pero que finalmente non vai moito máis alá. De feito, e antes de contar pola anécdota, cando eu vou á Escola de Arte Dramática de Vigo, sempre me preguntan polo éxito e cousas así, e eu sempre lles insisto que un home de teatro, unha muller de teatro, non debe nunca perseguir o éxito, senón perseguir o seu asentamento na profesión, poder vivir como un traballador cualificado de actuar, de escribir, de ser escenógrafo, do que sexa, e que o éxito finalmente é algo que pode vir ou non vir. O éxito é o que entende a sociedade como éxito, que iso finalmente é secundario, e se ven ben, se non ven non ven, ten os seus pros, ten os seus contras, pero que o gran éxito é ese, que finalmente pasen os anos e que ti digas estou na miña profesión, na que quero estar, perpetúome nela, deixo os meus fruitos detrás e podo dicilo con orgullo. Entón a anécdota é que un día, xa verá 10 anos ou así, meu pai é albanel, xa non é, está retirado, ten 84 anos, pero nos últimos anos nos que exercía a súa profesión, exercía por libre, porque, bueno, en realidade el ten un brazo así bastante inútil. Isto está feo dicilo agora, pero antes decías inútil, non se andaba. Agora hai que buscar outros eufemismos. Digamos, tiña un handicap, tiña dun accidente. E entón tiña unha paguiña ridícula, e entón, pois, el tiña que facer chapuzas, traballos para compensar esa mínima paga que tiña, coa que tivo que manter non os 7 fillos, porque cando tivo accidente xa 2 ou 3 voaran, pero si o resto. Entón, naquel momento, no que sucedeu que vou contar, estaba traballando na casa dun home, capitán da Mariña Mercante, veciño noso de San Paio de Navia, moi pegadiño a Coruxo, estamos na Foz do Río casi, e un día chegou e díxome: Candi, teño que falar contigo de home a home. E a mí xa me asustou, porque meu pai non é destas cousas que me quererá decir este home hoxe. E dime: ti sabes que eu o que ti faz non lle dou mérito ningún. Andas contando por aí cousas, home, sorpréndeme que a xente che faga caso, pero do resto non lle encontro mérito. Que queres que che diga? Tua nai vai xa todo, tua nai está encantada, tua nai pasou moi ben, e eu ás veces vou con ela, pero eu sei, parece-me que iso que fai que as cousas como son. Pero resulta que outro día Juan José, o tal capitán da Mariña Mercante, veu falar comigo. Eu daquela estaba traballando nun programa da Radio Galega na que contaba contos, e díxome: señor Cándido, chamase Cándido igual que a min, eu son o quinto, non sei por que me puxo a min o seu nome, diz que porque non encontraba máis nomes, xa estaba aburrido de buscalos. Entón, señor Cándido, dixo Juan José, vostede tiña que estar moi orgulloso do seu fillo, porque iso que fai o seu fillo contar contos é unha maravilla. Eu non perdo nunca os martes, creo que era. Os martes, a tal hora, eu estou sempre escoitando a Radio Galega para escoitar o seu fillo contar un conto. Iso é unha maravilla, mira que telo en casa, ten que ser. Entón meu pai dixo: meu, non o entendo. Non o entendo, pero, oes, se el mo dixo, algo habrá. E entón eu dixo xo a ti, porque ele é un capitán da Mariña Mercante. Pero claro, a partir de agora eu non sei se darche máis mérito a ti ou darlle menos mérito aos capitáns da Mariña. Así que todo é moi relativo, e un trata de tirar para adiante.